Sabías que pequenas accións poden reducir ata un 20% da factura enerxética da túa empresa? Mellorar a eficiencia non sempre require grandes investimentos. A clave está en saber onde e como estás consumindo enerxía. Na Oficina Económica de Galicia traballamos cada día con empresas como a túa para mellorar a súa eficiencia enerxética. Estas son 4 claves que podemos en práctica. Primeiro, coñece o teu consumo. Moitas empresas non saben exactamente onde gastan máis enerxía. Por iso, comezamos cunha diagnose para identificar os puntos críticos e propoñer melloras realistas e asumibles. Segundo, optimiza os equipos e instalacións. Por exemplo, cambiar a iluminación a LED, mellorar o aillamento ou regular correctamente a climatización pode reducir os consumos sen afectar a actividade diaria. Terceiro, revisa os ámbitos de consumo. Pequenos cambios nas rutinas, como apagar sistemas en espera, organizar mellor os horarios ou evitar consumos simultáneos innecesarios, poden ter un impacto directo na eficiencia. E cuarto, valora alternativas renovables. O autoconsumo fotovoltaico, por exemplo, a recuperación de calor ou outros sistemas baseados en enerxías limpas poden ser máis viables do que pensas. Por iso, axudamosche a analizar se encaixa no teu modelo de negocio. Ben, se queres aforrar, cumprir coa normativa e avanzar cara a un modelo máis sostible, podemos acompañarte. A Oficina Económica de Galicia ofrece un servizo de asesoramento gratuito, práctico e adaptado á túa realidade. Así que solicita máis información na nosa web oficinaeconomicagalicia.xunta.gal. E xa sabes, eficiencia enerxética é aforro, sostibilidade e futuro. Conta connosco.